unha honra tremenda estar aquí, a verdade, e vendo tanta xente querida por dentro do público, que é brillante, non? Tantas persoas, pois, un día de verano, de agosto, e unha exposición sobre incendios forestais, bueno, que agradecido, pois, a Ana, María, Monse, a todo o mundo que quere visibilizar esta problemática que chegou para quedar. Como ben Diana, pois estamos vendo estes días, non, no Estado español e tamén a nivel europeo, a problemática dos incendios forestais é un fenómeno que cada vez irá máis, que non ten moita solución aparente, e eu como profesional que levo documentando durante máis de 15 anos esta cuestión, pois o que vexo unha evolución clara en canto a peligrosidade, non? O que antes era pois un problema medioambiental, agora é unha emerxencia civil. O que vimos no ano pasado foi moi triste, non? Aldeas completamente arrasadas polo lume, e aquí na zona de Valdeorras sabedes ben, vexo aí a Rosana, non? De San Vicente de Leira, que seguramente debería ela tamén coller este micro en algún momento e falar, e, bueno, como decía Ana, é triste tamén vir pola estrada, polo camiño, e ver todas esas feridas da paisaxe, un ano despois, como tarda moito, non? O medio ambiente, o terreo, o solo, as árbores en recuperar, e bueno, eu tentaría indicar que creo que temos de estar preparados para o que se ve, ter protocolos de seguridade claros, do que debemos facer, non, nas aldeas, nas zonas rurais, cando chega o lume, porque creo que a pregunta non é se vai a chegar o lume, a pregunta é cando vai a chegar o lume. Entón, bueno, un pouquinho máis pola miña banda, se queredes podemos facer unha mini visita guiada, que creo que será máis enriquecedor,